Eu chamome Xesús Chez Fandiño, son traballador que vivimos acontecimento do 1972. Iba a presentar outro compañero, pero entón vamos a facer unha pequena introducción. Logo, o compañero Guillermo aquí, de Ascón, e o compañero Ramón González de Barreras, pois fará unha pequena exposición, porque a nós o que nos interesa, máis que nada, é claresar moitas das cuestións. En principio, este ano fíxose como homenaxe ao recordo das loitas que se deron en maio de 1972. Pero iso non quita para que analicemos, falemos, preguntemos e entre todos tratemos de sacar as conclusións. As nosas foron de que o 72 sí mereceu a pena, e que sí merece a pena que a mocedade de hoxe en día coñece uns feitos históricos que tuveron moita importancia no seu momento, pero penso que teñen moita importancia incluso hoxe en día para contestar a moitas, para dar resposta a moitas das preguntas que nos facemos por que da actual situación. Ben, aquí estamos uns pouco nada máis, por desgracia, contra moitos compañeros que podían e debían estar aquí, están mortos, outros non queren estar, ala eles, e outros pensan que a súa misión está cumprida. Eu podía falar de algún ou dar nomes, a mí me contestaron personalmente dicindo compañero, 72 foi o Partido Comunista de España e se acabou. E non é así. Nadie está en posesión da verdade absoluta. O 72 é un patrimonio histórico que pertenece á clase traballadora galega, pertenece ao povo galego. Non pertenece a ningún partido, a ninguna organización en particular. Entón, nós pensamos, deducimos por todos os comentarios, por todos os análisis que fixemos, que sí, é moi interesante a pena que non esteose xuventude, a mocedade nosa, que é a que verdadeiramente lle interesaría, porque nós tomamos algo así como unha unidade didáctica para que aprendan das experiencias e vexan se verdadeiramente hoxe en día moitas das experiencias vividas naqueles intres son necesarias ou podense adaptar ao momento presente. Nós pensamos que sí. Ben, entón vou a presentar a Guillermo Fontán, moito que conocedes, traballador da Ascón, home que conoce tamén como calquera dos que en aquel momento estábamos ali o ano 72, el pode dar a súa versión persoal daquele interés. A engadir que as presentacións van a ser o máis breves posible e logo, de verdade, pensaríamos que houbera preguntas sin medo de todo caste e con total libertad e sin presuicio ningún. A única limitación é a ofensa personal, penso que é a única limitación que ten a libertade de expresión. Por lo demais, adiante e a preguntar. Guillermo, bueno, a verdad, é unha historia, do meu punto de vista, tan densa, tan profunda e penso que interesante, que custa centrar un punto de referencia do cal partir e do cal seguir, porque a diversidade de valores e de circunstancias e feitos que se deron aí son dunha dimensión considerable, amplísima e diversa, non? Pero, bueno, por algo hai que empezar. Como sabedes, todo o 72 foi un ano de conflito casi constante, empezando a movilización fundamentalmente en solidaridade. E isto de solidaridade hai que remarcalo e convén que se reteña, porque me parece que é un dos valores máis determinantes para a clase traballadora toda do mundo e ao largo da historia. Foi o primer gesto de solidaridade cos ametrallados en Ferrol, pola policía, todo o aparato fascista que acosaba e que perseguía e que
e que hasta martirizaba e torturaba aos traballadores, sobre todo a militancia traballadora. Foi en marzo, tuvo unha movilización prácticamente espontánea, non espontánea de todo, pero tuvo moito de espontáneo, de impronta, de salida dunha autodecisión generalizada dos traballadores como resposta a aquel acto de represión, o acto de represión que se aplicaban contra a clase traballadora en concreto en Ferrol. Despois disto ven maio, efectivamente, onde o conflito sitúase na negociación do convenio de Barreras, non? Sobre todo, se hai que se xuste non se pode comentar as tareas que utilizades. Un conflito que suscitou inmediatamente a solidaridade da maioría dos traballadores de Vigo, neste caso, sobre todo das empresas do sector industrial máis de vanguardia, de maior importancia, dicir, esteleiros, etc. Foi un feito de solidez tan importante e de mostra de capacidade de organización dos traballadores e a capacidade de movilización que quedou un clima resultou, ao final, aí Moncho pode dicir bastante máis que eu, porque ele era implicado directo que traballaba en Barreras, que o resultado foi positivo na negociación do convenio colectivo, que era unha das cousas que estaba a negociar, e de aí quedou un clima casi de euforia no movimento sindical en Vigo, casi de euforia porque se demostrara a solidaridade, se demostrara a capacidade de organización, se demostrara a capacidade de movilización, e todo de unha mostra fundamental, era con un sentido de clase. Os traballadores sentíamos, eu podo me incluir, na medida de que na miña elemental aportación que puiden ter, moi máis, pero sentímonos clase obreira explotada, e a clase obreira que consideraba que se tiña que defender entre sí e para sí, e que tiña un adversario e un enemigo diante, que era o poder do capital, e logo a ditadura, pero a ditadura era o instrumento do capital e viceversa. O capitalismo non se sostén sin un aparato estatal que se encargue de aplicar a represión sobre a población, e particularmente sobre a población traballadora. E este era o caso. Entón, había capacidade de organización, autoorganización, conciencia de clase e sentido de solidaridade, pero levado á práctica. Ben, eu penso que hasta aquí, o de maio, en principio, fijar estas cuestións, solidaridade, organización, capacidade, mobilización, e a impronta dos traballadores, que casi non facía falta que nadie nos ordenara desde ninguna alta instancia cando tiñamos que mobilizarnos e porque tiñamos que mobilizarnos. Era prácticamente a organización dos traballadores, inda que había estados maiores detrás, eso é certo, e veríamos o mellor, o veremos despois, porque estes estados maiores levaron a cousa a onde a levaron. Se os traballadores seguíramos funcionando, o movimento obrero se pudera seguir actuando coa impronta que traía, ao mellor as cousas a estas alturas non hubiéramos estado vivindo a dramática realidade que vivimos hoxe, porque non hai capacidade de mobilización, non hai capacidade de organización, a solidaridade é unha cousa que anda lá nas nubes, e que máis se pode dicir, non? Bueno, eu non se me ocorre en principio, parece que establecer aí unha cuestión moi cuadrada, tiña aquí apuntes, podo falar, pero non é plan que sigou machacando aquí as cousas, e sobre todo sobre a decía... todos e repartir un pouco así os turnos. Claro, e sobre todo sobre a cuestión. Hai que hoxe preguntarse, eu me parece que unha cousa que temos que fazer é por qué? Ir aos porqués das cousas, por que esas cousas están como están, e naquele momento estaban como estaban. Que foi o que nos levou a esta situación? Donde o capital ten poder absoluto para machar e esmagar. Esta é a jodida realidade. E as cousas na historia non se dan porque caen do ceo. É todo a través de un proceso e unhas formas de comportamento social, sindical, político, económico
configuran un tipo de sociedade, non? E esta era que estamos. Bien, ahora interverá o compañero aquí, Ramón, vai a falar especificamente do problema do Maio 72. Ele estaba en Barreras, foi un líder, e aparte non foi un líder, eu quero dicirlo personalmente, foi un home, unha honradez tan grande que se atreveu incluso a denunciar públicamente nas asambleas os amaños e as cuestións que iban en contra dos intereses da clase traballadora. Por iso tuvo que ser protegido polos compañeros e por iso ten un mérito que realmente tiña. Quería facer unha aportación entre o que falaba Guillermo de marzo e maio deuse, polo que ele acaba de dicir, do grau de sensibilidade e do grau de solidaridade que había entre os traballadores. Un taller pequeno, un pequeno taller Escober, deu-nos unha lección a todos, porque de pasar de unha situación casi de esclavismo laboral, unha folga de 17 días en abril do 72, conseguiron todas as súas reivindicacións, solidarizáronse logo, o sea, a súa loita serviu para tomar conciencia de clase, solidarizarse logo coas demais loitas, incluso se permitiron, cando en maio 72 os especiales chamabanlle os grises. Os antidisturbios de hoxe. Sí, bueno, había algunha organización que lle chamaba Carroña vestida de gris, que lles pareceu moi mal, e despois se tomaba a justicia pola súa man, non? Bueno, o que decía Taller Escober, estes compañeros non só tomaron conciencia de clase, seguiron había todo o ano 72 e anos seguintes, solidarizanse con Barreras, incluso ante a actuación en maio 72 sacaron un comunicado pola súa conta e firmado por eles pedindo a retirada das forzas especiales de Vigo pola súa actuación agresiva contra a clase traballadora. E agora deixemos con Ramón González Costa. Bueno, eu, en principio, comencéis no mundo sindical desde que entrei en Barreras como aprendiz, reivindicando que os aprendices en Barreras tuéramos os mismos derechos que os aprendices trabajaban, etc. Neste contexto, xa 2 anos máis tarde, xurde a primeira folga xeral en Vigo. Os tranvías tamén paran e casi sale o exército, a marina para sacarlos a calle. E comenzase aí xa con os primeiros convenios colectivos donde se iba a romper con o salario mínimo e empezan as negociacións para conseguir unha serie de dereitos sociales que levou a moitos compañeiros a cadea, incluso a morte, para que ahora, a golpe de decreto, Rajoy compañía e os colaboradores que todos conhecemos non o saquen a golpe de decreto. Pois neste contexto, no 72, polas condicións de semiproletarias da clase obreira galega, a moitos traballadores que mandaran despediran para casa mediante carta, tiveron que ir logo a buscalos algúns para que foran a traballar aos propios empresarios Barreras porque non aparecían. No 72 só houve unha manifestación que protagonizáramos de Reimán por Beiro e Lamar. En cambio, con esa represión que hubo aí, moitos compañeros pensaban que xa non había nada que facer e no 72, 10 anos máis tarde, pois chegaron xa a folgas moito máis organizadas e foi casi prácticamente todo o ano 72 de folgas continuas. Naturalmente, para chegar aí se deu todo un proceso, é dicir, entre o 62 e o 72 hubo moitas máis loitas. Eu señalaría no 66, podo equivocarme na arriba máis abaixo, se rompe con os cargos verticales postos a dedo, se les chama traidores no
no sindicato vertical nunha asamblea e ali se decide elegir comisións de delegados que serían os que negociarían os convenios colectivos. E digamos que, seguindo o exemplo de Asturias e de outras partes do Estado, donde xa había experiencias destas comisións de delegados que despois foron tomando forma organizativa e se organizan as primeiras comisións obreiras na clandestinidade. Naturalmente, eu era un obreiro, era un sindicalista dos que entendía que necesitábamos do Partido Comunista que levara a clase obreira ao poder. Desde ese punto de vista, comenzamos a estudar a línea do Partido Comunista, que naquele momento era Pacto por a Libertad, partido de masas que necesitamos e reconciliación nacional. Muitos compañeiros do partido chegamos á conclusión de que a reconciliación nacional só podía ser cos franquistas, porque os traballadores non necesitábamos reconciliarnos, porque as nosas reivindicacións sociais e económicas de loita contra a explotación do home polo home, na práctica da base, xa estábamos unidos. Neste contexto, no ano 71, es comenzan a organizarse paralelamente compañeiros do partido, compañeiros que non estaban no partido e están maquinando a necesidade de unha organización marxista-leninista que surge deste xeito a OMLG, que non é a OMLG que depois os contactos con unha extinción da xuventude comunista nas que estaba ao frente Abelardo Collazo, os propios Cabexelles e Javier Alonso do Salgueiro, se unen con esta outra xente que estaban facendo organización que se chamou OMLG, pero que incluso se pensou tendo en conta as organizacións do Movimento de Liberación Nacional e antiimperialistas que había polo resto do mundo, se pudo chamar de outra maneira, pero se chamou Organización de Marxistas-Leninistas Galegos. Si ben o unirse con as xuventudes e algunha xente do partido que se uniu as xuventudes, pois xa tomou un carácter máis de reconstruir o Partido Comunista de España que dirigira José Díaz do ano 1936. Isto, máis ou menos, para situarnos en contexto no momento das preguntas que podedes facer. Aquí entre nós hai un camarada que desde o cumio do partido baixou as bases, baixou as fábricas e falou con as xuventudes que estaban nas fábricas maioritariamente e que tamén había estudiantes e tratou de que as cousas, mediante a crítica e a autocrítica, se resolveran desde o seo e a base dentro do partido, cousa que non foi posible. E non foi posible porque estamos en momentos de clandestinidade e, naturalmente, a represión era combinada desde os empresarios e o régimen, a policía, os falangistas que estaban ao servicio dos empresarios e non ao servicio da clase traballadora. No 62, vai a cadea Xaliño e Jaime Garrido, non vou a decir ahora que os acusaban, pero foi como reflejo das loitas que hubo. Xaliño máis tarde, no 66, tamén é despedido, xusto cando se elige a primeira comisión obreira de delegados. Xaliño e Jaime Garrido eran das xuventudes libertarias no 62, pero sin embargo Xaliño, cando sale da cadea, porque houve un indulto cando saliu elegido Papa Xoán 23, pois ven xa na cadea e tamén fora da cadea coñeceu camaradas do partido como o camarada Ramón e o truxeron no partido e empezou a traballar para o partido. Para non enrollarme moito, pasar a outra cuestión. No ano 70, como proceso de guerra de Burgos,
o partido e as comisións obreiras deciden tirar para diante das contra a pena de morte e se organizan unha serie de asambleas que antes hubo reunión naturalmente para chegar á conclusión de chamar a folga xeral contra o proceso de guerra de Lugo, como tamén se fixe contra o proceso do ano 75. O Goloso, o que fusilaron logo a Baena, a Sánchez Bravo, etc. Entonces, en ese proceso incluso hubo manifestacións na rúa, encierro nas iglesias para facer participar a pequena burguesía, porque xa sabedes que os campesinos pobres veñen a ser aliados naturales da clase obrera, pero a pequena burguesía chegaría a nós circunstancialmente. Pero bueno, intelectuais, revolucionarios e outros non tan revolucionarios participaron neses encierros e nesas manifestacións que encabezaba naturalmente a clase obrera. Aí cae Javier Alonso Salgueiro con unha bandeira de Galicia e lle mete 4 anos de cárcel. Ali no Paseo de Afonso nunha manifestación que partía desde ali. A Javier Alonso Salgueiro, na súa defensa, Alfonso Álvarez Gándara alegou que como a policía pusera que a bandeira era blanca e verde, pola ignorancia dos colores, que podía ser a do Betis, entonces máis que un acto político sería unha representación política, ainda así que meteron igual. Desa circunstancia que tamén nese ano se queimou o autobús, o único que tiñan os grises para ir a Balaídos. E aí, bueno, acusaron os hermanos Cameselli, en concreto que faleceu outro día, que formaba parte da Secretaría da Comisión Obreiras, de que el mercara gasolina na Plaza de España e que foi para queimar ese autobús. Como resultado disso, en Barreras houbera folga, como vos dixe, e a represión foi de despedir a todos os compañeros, pero en Barreras, igual que no 72, mentras que non soltaran os detidos e non admitiran a todos os despedidos, non se empezaba a traballar. Entonces admitiron a traballar a todos os compañeros, pero como a Hierro e a eles os implicaron na queima do autobús, despois de haberos admitidos, os foron a detener e naturalmente calquera que pasara pola cadea, igual que ou pola comisaría, como pasaba en Citroën e nas demais empresas, mismo que non estivera analizado, como iso non o sabían, era sospeitoso e o despedían exactamente igual. Entonces, como xa ten pasado máis veces, os cóteres que fixeron lle fallaron o tirados, seguramente lle meteron de máis de goma arábiga, engordaron moito o cristal da botella e non. Entonces, Diego Chabón saca un mechero do bolsillo, prendelle fogo a gasolina, pero a gasolina foi en sentido contrario, tuvo que salir para onde viña a policía. Peleou con a policía aí a altura do Cinefraga hasta que caiu sin sentido, pasou polo cuarterillo que había en Alfonso XIII, ali un malla na patata sin máis, casi morto, e dali o Álvarez Gándara con Alfonso consigue un certificado médico que Darío era cardiólogo que pudo haber morto igual que ele. A mí contábanme daquela que Carolín fixera as maletas para ir sempre se lle requiriera cantar, porque estaba bastante ligado ao aparato de dirección, porque podía cantar moita xente, Hierro non cantou a ninguén, e isto non o podo, porque vos estou falando nun momento no que ainda non había nin ONG, nin organización obreira, só había partido. E amigos, camaradas que participaron neses feitos, que eu nunca participei en ningún acto deste estilo. Non, porque se me hubiera tocado, pero non me tocou nunca. Me dixeron que habían consultado con xente da dirección do partido e que lle había dito adiante nestas seccións de tipo de castigos e signoles, non comisións das tacas que se podía hacer a nivel de organización
máis sindical, sino xa accións deste tipo, que con máis risco. Pero, bueno, como resultado desta represión que hubo aí e deste surdimento que hubo a continuación xa nos 70, despois de todos estes acontecimentos dos que vos falei, surge nos 72 unha carga contra os estudiantes que se manifestaban por reivindicacións estudiantiles en Santiago e deixan cega a unha moza de un golpe, unha pelota de goma que dispara. Entón, desde as xuventudes e desde estas organizacións que xa se habían fusionado cas xuventudes, non con todas as xuventudes, sino con xente como Abelardo, Javier e os propios Cabexell. Nos atopamos nese momento de fusión que había que sacar unha octavilla condenando esa carga contra os estudiantes de Santiago. De aí que xa nesa asamblea das xuventudes onde xente da dirección do partido, como Pousada Covelo, había decidido apoiar este proxecto nunha reunión en calquera dos montes, porque se nos reunimos en bares, se nos reunimos en tantos sitios, esta creo que fora en San Colmado, faise unha octavilla onde se trata os grises de ratas de cloaca que arrolla vestida de gris por romper as aulas da Universidade Compostelana, deixan cega a unha estudiante, etc. E chamase a folga xeral, esa octavilla se deixou cair en cines e espectáculos e espallouse por todas as partes de Galicia onde pudemos chegar, ou en tren, ou en coche, etc. A folga non se produciu naturalmente, pero sí a chamada de solidaridade. Pois nesta línea e con a doble militancia no partido e con o traballo de Ramón Nove de Guerra para que non nos fóramos do partido e ele non nos hubiera votado a outros niveles, acordouse deixarnos fora do partido. De tal maneira que non tuvemos máis remedio que nos quedamos loitadores de base de seguir adiante con o tema de organización obreira. E máis aínda, cando en Ferrol, por unhas reivindicacións de 400 pesetas diarias, etc., se toparon despois de facer folga con as portas cerradas, que era a táctica do empresario. No ano 62, despois das folgas con cuestións reivindicativas, chegábamos e nos topábamos coa porta cerrada. En Barreras, que nos querían mandar antes de vacacións e aproveitamos o medio colectivo porque fixeron folga, porque nos dábamos de acordo con os abusos e a explotación da empresa, vamos a folga e nos topamos coa porta cerrada. E non nos deixan outro camiño máis que continuar a loita na rúa. E ante os asesinatos de Ferrol, porque a policía cargou na Ponte das Pías, fixeron unha metralladoras e disparan ao real, matan a Amador Teus e a Daniel Niebla, hai numerosos feridos e a nos chegan noticias como nos seguían chegando da mesma maneira, desde Pepe Andrade por Barreras, Salvador desde Vulcano e naturalmente en Vulcano e en Barreras o ánimo da xente todos nos viñanos, claro, que éramos os que nos conocían de dar a cara nas asambleas e nos decían hai que ir a folga, hai que parar, isto non se pode consentir. E xa facemos unha asamblea na empresa e decidimos xa ir a folga e xa paramos o mismo día e sin convocatoria alguna en Barreras e en Vulcano. Pero logo depois nos reunimos e nesa reunión participamos xente das que estaban eu non vou decir oficial ou non oficial, porque eu me podría considerar tamén na línea oficial, non miraba como era unha línea distinta, pero
pero que sí mirábamos que había que chamar a folga. E eu me encontrei a Andrade na Ponte Nova e levaba ao frixeiro un paquete de 8 tabillas e era a chamada folga e resulta que desde as altas instancias, por non axudar a xente, e aquí foi un paréntesis para decirvos que o partido a veces convocou asambleas como convocou para condenar a invasión de Checoslovaquia polo Unión Soviético, que tamén convocaban para falar na línea del Pacto para as Liberdades e quen estaba aí, que podían ser Ruiz Jiménez, Conde de Motrico, Paz Andrade, hasta General Díaz Alegría, xente deste estilo, e por non asustar a esta xente e por facer ese papel moderador de poñer a clase obreira ao seu servicio, que eu aquí distinguiría entre a dirección do partido e a base, porque da mesma maneira que no 77 as bases aquí loitaban pola ruptura democrática e en París Nicolás Franco falaba con Santiago Carrillo e a mí Marco Sala me decía en París un miten do PSUV no que me tocou a mí falar representando o PCG me censurou toda a intervención porque eu falaba da autodeterminación dos povos oprimidos dixo, compañero, que o partido está por la autodeterminación, pero ahora vamos a hablar de autonomías, e vamos a falar non de ruptura democrática, sino de ruptura pactada. Pero eu nada disto se acordou nunha asamblea do partido aquí en París e vou a este documento relatábamos entre Pepe Caneiro, que estaba moi ligado a Santiago Álvarez e Pepe Julio Miraz, de Ferrol e Ramiro Romero Marín, e eles habían decidido que era o analista. Pero incluso, decir, que me quedaban el glorioso Partido Comunista de Galicia, saluda al glorioso PSUV, que pouco menos, non? O sea, que non... Xa se miraba claro de que os compañeros aquí estaban sendo traicionados, e en este caso, os compañeros como Pepe, que sentían o propio Andrade, estaban facendo o Caneiro e outros, de Caneiro, unha cousa que era por arriba, estaban facendo da mesma maneira que os obreiros abaixo nos pasaba, que na Asamblea do 77, nos escritos, os traballadores acordaban unha cousa e Eduardo Manel e compañía facían outra que tiraba por terra todos os acordos da Asamblea para seguir adiante que as reivindicacións e se claudicaba e se entraba na línea de Sumixa de entrar nunha salida que fora máis beneficiosa para os empresarios. Por iso vos digo que non é de agora, que pasa agora, todo isto sempre viu pasando. Sempre, mentre que haya explotación, se vai a lutar contra a explotación. Pero sí que eu digo que se necesita de un partido. Nos decían a nos, os que non estaban de acordo con que realmente a línea que estaban a platicar desde a dirección do partido sería a cuarta vía de chegar ao capitalismo. Ese eurocomunismo e socialismo do resto humano nos iba a levar a isto. E eles decían que non, que unha vez que estuviéramos na democracia se iba a falar de mar, teníamos máis oportunidade incluso de falar do leninismo, etc. Que nos falaron Felipe González, que non somos marxistas. Carrillo sabía dicindo desde hai tempo que os comunistas como él, estaban dispostos a ir coa hoz e o martillo e a cruz do outro lado. A cruz que era un dos pilares do franquismo foi a Iglesia Católica, que tamén estaba moi interesada na reconciliación nacional, que ten esa capacidade de adaptación para seguir tendo os mismos privilegios ou máis que ainda ten agora, o mismo que fixo aliándose con Hitler, etc. Como nós íbamos, a reconciliación xa estaba clarísimo con quen era e como todos mirades, aquí hoxe en día nadie fala de marxismo, moito menos de leninismo, e cuidado con Stalin, e se falan do Ejército Rojo para mistificar.
Non lo xa É moi interesante, pero... Y entonces, en este contexto, foi polo que a Organización Obreira naceu, é dicir, podían abrir dúas otavías. Esa que levaba Andrade, que xa non se iba a convocar a folga, e entonces había que chamar a folga, e por iso se decides, facemos nos unha otavía e decidimos sacar as dúas Cs e deixar solo as dúas Os, chamando a folga xeral contra os asesinatos de Ferrol, porque podía parecer outra otavía CCO oficial que desconvocar. Por esa razón, así se naceu. Despois xa, nas folgas de Barreras, xa decididamente a Organización Obreira, como tal, se puxo frente de esa folga, Madrid se seguiu na línea, porque xa antes en Vulcano, en solidaridade con que Vulcano había parado por parar polo de Ferrol, cerraron a factoría e foron os primeiros que fixeron desfile por todas as factorías cerrando as empresas. Aí deteñen a 3 compañeros. Yerno Chomón traballaba en Forjas do Millor, Abelardo Collazo traballaba nunha contrata de Vulcano, e aí deteñen a Antero e a Abelardo Collazo e a outros compañeros de Vulcano, e como en Vulcano non se empezaba, en Barreras non se empezou a traballar, e esa folga de marzo en Vigo durou uns 10 días, mentras non readmitiu Álvarez os despedidos, que hubo ali tamén por ir a folga, e non se soltaran os detidos. Unha vez, con isto se empezou. En cambio, a de Barreras, non só as manifestacións na rúa e nas fábricas, que unha vez que fomos a folga, as portas non as cerraron, despois non só nos conformamos con ir ás fábricas daqui, fomos ás fábricas da Forjas do Millor, a todo o tejido industrial do Caramuxo, e fomos tamén a Porriño, e incluso nos trasladamos aos sectores industriales de Orense, a Coruña e Ferrol, pedindo que foran todos a folga solidariamente. En ese sentido, toda a clase traballadora de Barreras foi ejemplar, porque iba todo o mundo. E ademais despistaba a policía, porque como éramos xente suficiente, nos podíamos dividir para ir 100 a un lado, 300 a outro, 200 a outro, a outra fábrica, con iso de parar. E ao final tamén non hubo ningún solo despedido, ningún solo detido. Logo en Citroën, sí, vou a chegar ao momento en que en Citroën vou a pasar xa ao final, cando se decide entrar, acordamos en asamblea, e os de Citroën nos decían que non había, que non empezáramos a traballar a pesar do ultimátum que nos daban, porque en Citroën se iba a seguir en folga. As demais empresas o cumprimos, seguimos en folga, pero en Citroën entraron a traballar, non puderon aguantar. Cando entraron os primeiros, foron entrando outros e outros, e foron entrando todos, e por esa razón, a continuación, hubo muitísimos despedidos, como saberes, muitísima xente en búsqueda de catura, e así terminou ese proceso. Non organizou, como dicen no libro de Comisións Obreiras, Carlos Barros e Eduardo desde un despacho a folga de setembro de 72, que por certo, da de maio non queren falar, cando a Comisións tamén participou, pero eles parece que en non o tiñan tan claro, e entonces se adican a falar da que, según eles dirigiu Carlos Barros e Eduardo Fernández, cando iso é completamente mentira. A clase obreira de Vigo foi a que levou para adiante todas esas folgas e conseguiu ese nivel de solidaridade de ningún solo despedido, ningún solo detido.